Pois sentímonos sorprendidísimos, felicísimos e, sobre todo, agradecidos. É dicir, para nós foi unha sorpresa absoluta, sobre todo porque, cando se rematou de escribir o conto, foi basicamente no verán. Entón, xa pasou tanto tempo, e fai tamén 2 meses que se presentou. Bueno, cando vimos que se presentaba tal número de novelas, non acabábamos de pensar que a nosa tuvera semellantes posibilidades. Entón, o único que temos para con Xerais, e sobre todo para o xurado, despois do o texto que leron ali, fermosísimo, é agradecemento. E sobre todo, que yo comentábamos, non? Comentábamolo un pouco de broma, pero absolutamente en serio. Despois de que dixeron, nos casi o mellor que podemos facer é calar, esperar a que se lea a novela, que a novela fale por si mesma, que efectivamente pois a xente acabe valorando, que son os que teñen que dar a valoración final. Bueno, pois eu creo que a novela o que aporta principalmente, a parte de unha historia pois máxica que mestura o que é a realidade con soños e cas ilusións e con cousas irreais, pois creo que o que aporta sobre todo é a linguaxe. É un léxico moi lírico, moi poético, que puxe un pouco deses estilos narrativos pois tan denso, que sin menospreciálos, pois nos sentímonos máis cómodos en un estilo máis poético, máis lírico, e creo que eso é o principal da novela.